Ao longo destes días estivemos traballando sobre a función de relación. Queredes saber o que dimos? Vamos alá. A relación permítenos captar o que pasa ao noso alrededor e reaccionar ante iso. É dicir, o noso organismo capta estímulos externos como luz, sons, olores e reaccionar ante iso. Por exemplo, caen pingas de auga na man, abro paraugas para non mollarme. Os órganos que interveñen na función de relación son órganos dos sentidos, conteñen receptores que captan os estímulos e que os envían ao sistema nervioso. O sistema nervioso interpreta os estímulos e envía ordes para que se produzca unha resposta. E o aparello locomotor recibe as órdenes e os músculos responden realizando... Os dos sentidos permítenos captar a información do exterior e enviar a información ao cerebro. O sentido da vista permítenos captar a cor, a forma, o tamaño e a distancia dun obxecto. A retina é a parte do ollo que capta a luz e envía a información ao cerebro mediante un nervio óptico. O sentido do tacto permítenos captar a textura, a forma, o frío, o calor, etc. dun obxecto. Os receptores están unidos a nervios que envían información ao cerebro. O sentido do oído facilítanos captar, identificar e recoñecer o son de onde provén. A vibración do son envía información ao caracol e envía información ao cerebro mediante un nervio auditivo. O sentido do olfacto permítenos captar os olores e recoñecer olores, distintos olores. Os receptores permítenos captar olores e enviar información ao cerebro mediante nervios olfactivos. E o sentido do gusto permítenos captar os sabores. As papilas gustativas na lingua permítenos captar os sabores e enviar a información ao cerebro mediante varios nervios. O sistema nervioso está formado polo sistema nervioso central e o sistema nervioso periférico. As células principais son as neuronas, que teñen de partes teñen as dendritas, o axón e o núcleo. Hai nervios que levan información cara ao sistema nervioso central, aos órganos dos sentidos e aos órganos de todo o corpo. Hai nervios que son mixtos, que levan cara ao sistema nervioso central. E hai nervios que levan unha orden, desde o sistema nervioso central hasta os músculos. O sistema nervioso central está formado polo encéfalo e a médula espinhal. O encéfalo está formado polo cerebro, que recibe e procesa información dos estímulos e controla os actos conscientes, pensamentos e almacena a memoria. O cerebelo, que controla o equilibrio e coordina movimentos, e o tronco do encéfalo, que regula a función dos órganos internos. A médula espinhal está formada e conecta o encéfalo cos nervios. Ordena respostas involuntarias. Os osos son órganos rígidos e resistentes que conteñen sustancias minerais como calcio. Encontramos tres tipos de osos: os osos curtos, os osos planos e os osos no leto. Unirse entre sí mediante articulacións. Hai dous tipos: articulacións móviles como o xeonllo e o cóbado e articulacións fixas como o cráneo. Os osos do noso corpo son frontal, temporal, maxilar, omóplata, externo, húmero, cúbito e radio, carpo, metacarpo, falanges, vértebras, coxal, fémur, pube, rótula, tibia, peroné, tarso, metatarso e falanges. Os músculos do noso corpo son frontal, parietal, temporal, orbicular das pálpebras, orbicular dos labios, maséter, cigomático, esternocleidomastoideo, pectoral maior, recto abdominal, oblicuo externo do abdomen, deltoide, bíceps, pronador redondo, palmar largo, cubital, brachiorradial, flexor común dos dedos, sartorio, aductor, tensor da fascia lata, cuádriceps, vasto medial, vasto lateral,
sóleo, xemelgo, tibial, peroneo corto, peroneo largo, occipital, trapecio, dorsal ancho, supraespinoso, infraespinoso, redondo maior, tríceps, glúteos, abductor, semitendinoso, semimembranoso, xemelgo externo, xemelgo interno, sóleo e calcáneo.